Todos coñecemos a palabra pelo, pero eu vou falar de algunhas das frases feitas máis coñecidas que empregan esa palabra. A primeira é polos pelos, que significa por moi pouco. Recuperei matemáticas polos pelos. Outra moi usada é tomar o pelo, que é unha forma coloquial de dicir burlarse de alguén. Deixa de tomarme o pelo, ben sei que fuches ti. Unha das miñas preferidas é non ter un pelo de parvo, que é o mesmo que dicir que unha persoa é intelixente. Xusto como a min. Xesús non ten un pelo de parvo, vaise decatar da nosa broma. E por último, pero non por iso menos importante, caer o pelo. Non, non significa que vas quedar calvo, senón que se refire a recibir un castigo por algo mal feito. Ao chegar a casa, vaiche caer o pelo.